O estado da estrada de acceso a Illa de Arousa levaba tempo xerando polémica entre a Xunta, quen pertence á vía, e o Concello. O goberno local denunciou en máis dunha ocasión o seu mal estado, lembrando que aquí non se actuaba dende hai máis dunha década. Un problema que hoxe quedou soterrado baixo esta nova capa de rodadura. Trátase dun asfaltado completo entre a ponte e a rotonda da Avenida da Ponte. Concretamente, o que se fai é un fresado das zonas que están mal e unha posterior reposición, ademais de todas a reposición de marcas viais. Nesta actuación en concreto na que estamos, que é na Illa de Arousa, aquí se están a invertir 170.000 euros. A actuación inclúe tamén a posta a punto de outro treito desta PO 307, pero do lado de Vilanova. A previsión é que os traballos estean rematados antes de que comece a Semana Santa. Esta mañá, o alcalde da illa agradecía á Xunta que por fin se actuase nesta vía. Agradecerlle á Xunta pois que por fin, despois de tantos anos de reivindicacións por parte do Concello da Illa de Arousa, hoxe é unha realidade e hoxe por fin pois vemos as máquinas traballando e todos os problemas que estaba causando esta estrada pois vai a deixar de causalos. Esta actuación forma parte dun paquete de posta a punto de estradas autonómicas na nosa contorna, pro que a Xunta destina máis de 3,3 millóns de euros. Son en total unha actuación en 11 concellos, en concreto son Cuntis, Moaña, Barro e Pollo, Sanxenxo, Meaño, Vilanova, a Illa, onde estamos hoxe, o Grove, Cambados e Ribadumia. Trátase dunha inversión total nos 11 concellos de 3 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia. Na illa, se todo, queda pendente outra actuación que demandan no Concello tamén dende hai tempo. Trátase da PO 299 de acceso ao Xufre, que precisa dunha posta a punto en varios treitos.